Son a folla de carballo, agarimada do alba, a leve pinga do orballo sobre min se vén pousar. Eu son a espiña do toxo, a espiña do toxo xarnal. Aínda que teño cara fera, nunca fixe ningún mal. Feidora, fera, manca co teu xeito de agullas, as anduriñas fuxen de ti. Eu son moro, doulle pousada aos paxaros. Teño feitura de agulla porque así son máis delgada, só por iso. Todo o mundo che ten medo. Guardo e protexo pola primavera as miñas flores marelas. As miñas flores, para que o saibas, son a sonrisa da primavera. Os pegureiros son os meus amigos. Ti non tes amigos, soñas desperta. Co meu canteiro fiado, firo azul da mañá, o ar queda cortado e faise entón clarado. Amiga. Imposible! Por que? Por que non? Iso non é razón. Son unha señora, moi señoreada, amiga do vento e máis da xeada. Eu estou no alto, nun trono sentada, e ti estás no chan e non vales nada. Pamplinas! Envexa, tesme envexa, a miña cor verde. Dálle que caiblar azul do ceo para que envexes. Eu non che teño envexa nin a ti nin a ninguén. Que son unha señora? Folla de carballo. Non che falte nada, non sexas arredosa e trapalleira. Eres ti que me tiras o soño. Cala famenta que te esgaño. Ríllete como os dentes a xeito de seda. Que medo, atrévete. Eres unha imbécil, estúpida. Non me digas, mira, a mí non me dices. Alto, alto, alto. Non me insultes. Cada que non fixe nada mau, o único que fixe foi defenderme. Xúrolle que non voltarei. Cousa máis cativa endexamais vin. Eres unha espiña feroz e ruín. Ou non? Eu non espiño a ninguén, son boa e pacífica. Si? Imos ver. Ti vas á misa? Non. Cumpres co precepto, pagas a contribución e fuches o servicio? Non. E aínda dis que eres boa. Para iso son garda. Si, señor garda. Andando, alá imos xunto do xuez. Perdoe. Ah, o señor xuez. Ai, vas a ver. Como te chamas? Chámome Berenguela, o Codeso é meu padriño e a xesta é a miña madriña. Esa. O Codeso, meu padriño. Respóstame sí ou non ao que che pregunto. Abusas de que eres unha espiña feridora. A probe folla de carballo non ten con que defenderse. E ti, esa cara dura e sen vergoñería de replicarme. Eu non Non, eh? E logo non me estás a replicar. A min, que son o xuez, aínda o negas. Estou perdendo a paciencia. E non me cabrees. Como me cabrees, heiche de dar para o cabelo. Eu non fixen nada. Agora mudas de trépola porque te ves perdida. E faste moi humilde, moi tal, e que sei eu. Mesmo diante da xusticia obras con torta malicia facéndote inocente. Antes de mandarte para a cadea, pagarás as atrocidades que cometiches. Vouche mandar xunto do alcalde para que te dé unhas leccións de cidadanía. A ver se sacamos algún proveito de ti, cousa que dubido. Espera un momentito, se o podo explicar todo. Mire, foi el, empezou insultándome. O señor alcalde. Eu son o alcalde dono da alcaldía. E se quero, déixote sen cidadanía. E ademais, expúlsote da cidade. Si, señor alcalde. Se me peta, mándote poñer fóra do meu termo municipal. Con. Concello ou axuntamento, como prefiras. Si, señor alcalde. Imos ver. Ti estás no censo? Si, señor alcalde, estoy censada como venres. Da. Non, señor alcalde. Da baixada de Canalóns. Non, señor alcalde. Dos dereitos de voladizos. Non, señor alcalde. Da subida de fumes e a baixada de choivas. Non, señor alcalde. Non, señor alcalde, non, señor alcalde, que non nen nada. O que eres ti é unha indeseable. É que eu non teño casa nen vivo pola cidade. Servidora vive no... Unha vagamunda, unha larpeira, unha espiña de mal viver, unha lambona, iso é o que eres. Señor recaudador, veña a cobrarlle os trabucos a esta espiña rebelde. Eu son o recaudador, bueno, eu son a recaudador da recaudación. Encho a miña bolsa e o meu bolsón. Recado diñeiro contante cabal, sexa papel ou sexa metal. Non teño diñeiro. Non, eh? E non tes quen cho preste? Non. Non tes un eido, unha navalla, un dente de ouro, ou unha camisa ou unha entrada de fútbol? Non, non teño nada. Non é posible! O único que teño é o amarelo das miñas flores. Agora non dispoño de ningún. Teño que agardar a que chegue a primavera. Que pecado! Que herexía máis grande! O amarelo das flores non vale nada. Teño que chamar polo crego para que conxure este herexía. Para, joder. A quen ollo con noxo, no poder do mal, no lume infernal, baixo a pouta de Belial. Celeiro do pecado, que vas contramandado. Di amén. Amén. Máis forte, máis forte. Amén, amén, amén. Arrenégote, Satanás. Dios me lo perdone, salva a parte. Amén, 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 amén. Arrea! Puro. Non me tires tanto que me mancas. Estáche ben merecido. Todo é pouco. Pérdense as do ar. Eu non fixe nada. Xa coñezo esa trécola. Imos, que non teño tempo que perder. Olla que eres lista, andando para a cadea. Perdoe, señor guarda, que non... Eu son o carceleiro da cadea principal, o que custodia ao rateiro, ao ladrón e ao criminal. Por lambona e boa peza, espiña tola e ruín, Tes 100 anos de cadea ben guardadiñas por min. Non hai justicia! Non chorabas cando acometiches a folla de Carballo. Asesina! Estarás nesta cadea de que se pudran os osos. Botarás 100 anos e un día nesta cadea. Natural pacífico! E aínda tes que decir, desvergoñada, anarquista, dexenerada, separatista. Intentabas esborallar a cultura e a civilización. Mentiches ao xuez, burlácheste do crego, non respetas ao señor alcalde, négaste a pagar os impostos e trabucos e dis que non fixeches nada. E ben presa. Atada e ben atada, que eu vou botar un subastado cos meus compadres. Claro que te recoñezo. Mais como poderei fuxir de aquí? Teño poder para iso e para moitas máis cousas. Para iso, eu son un espírito. E non darán comigo? Os teus perseguidores nada poderán nin contra ti. Contabilizado, catastrado, apuntado nos libros. Eu levareite á bouza máis perdida, ao monte máis soedoso. Alí terás por compañeiras as nubes que pasan, aos animais ceibes, aos ares puros e vagamundos. Libre! Soy libre! Son a folla de carballo, a galimaza do azo, a leve pinga do orballo sobre min se vén pousar. Eu son a espiña do toxo, a espiña do toxo Arnaldo. Aínda que teño cara fera, nunca fixe ningún mal. Feidora, fera, mancas ao arco teu xeito de agullas, as anduriñas fuxen de ti. Eu son moro, doulle pousada aos paxaros. Teño feitura de agulla porque así son máis delgada, só por iso. Todo o mundo che ten medo. Gardo e protexo pola primavera as miñas flores marelas. As miñas flores, para que o saibas, son a sonrisa da primavera. Os pegureiros son os meus amigos. Ti non tes amigos. Soñas desperta? Co meu coitelo afiado firo o azul da mañá. O ar queda cortado e faise entón clarear. Saollas, fires, tes un coitelo, estás armada para facer o mal. Son así, non fago mal a ninguén. Eu quero ser a túa amiga. Imposible. Por que? Por que non? Iso non é razón. Son unha señora moi señoreada, amiga do vento e máis da seara. Eu estou no alto, nun trono sentada, e ti estás no chan e non vales nada. Pamplinas! Envexa, tesme envexa. A miña cor verde, dálle que cavilar ao azul do ceo para que envexes. Eu non che teño envexa nin a ti nin a ninguén. Eu non me cambio por ningunha folla do carballo. Que máis quixeras ti? Presumida! Insúltasme, fáltasme ao respeito, a min que sou unha señora. Folla de carballo? Non che falto en nada, non sexas enredosa e trapalleira. Eres ti que me tiras o xenio. Cala, famenta que te esgana. Ríndete cos meus dentes, a xeito de serra. Que medo! Atrévete! Es unha estúpida idiota! No! Alto, alto, alto! Non me insultes! Cala que te mallo. Me matar, espolar a folliña do carballo. Doe, señor García, que non fixe nada mau. Foi cometeu. Cousa máis cativa endexamais. Eres unha espiña fea. Eu non fixe nada. Agora que te ves niña, faste a mosca morta. Todas as espiñas espiñades. É verdade ou non? Eu non espiño a ninguén, son boa e pacífica. Si? Imos ver. Ti vas á misa? Non. Cumpres co precepto? Pagas a contribución e fuxes do servicio? Non. E aínda dis que eres boa. É que eu non son unha persoa, son unha espiña. Logo, se eres unha espiña, eres má. E dalle. Sen faltar, eh? Se me dá gana, mexo por ti. Para iso son garda. Si, señor garda. Alá imos xunto do xuez. Teña piedade de min que non fixe nada. O único que fixe foi defenderme. Perdoe, señor garda, eu non fixe nada. O señor juez. Ah, o señor xuez. Chámome Berenguela, o colezo é o meu padriño e a xesta é a miña madriña. Aínda que non sei se era ao revés. Iso non me interesa. Respóstame sí ou non o que che pregunto. Sí, señor xuez. Así que lle pegaches á folla de carballo, eh? Abusas de que eres unha espiña feridora. A pobre folla de carballo non ten con que defenderse. E ti... Eu Ti calas! Eu son o xuez e polo tanto o que fala. Entendiches? Sí, señor xuez. Despois de acometerlle ferozmente á infeliz folla de carballo, aínda tes a cara dura e a senvergoñería de replicarme. Eu non replicaba. Non, eh? E logo non me estás a replicar. A min, que son o xuez, aínda o negas. Estou perdendo a paciencia. E non me enfades. Como me enfades, heiche de dar cara ao cabelo. Eu non fixen nada. Eres teimuda e aínda te atreves a mentir diante de min. Maleducada, larpeira, asesina. Clemencia e perdón, señor xuez. Agora mudas de trécola porque te ves perdida. E faste moi humilde, moi tal, e que sei eu. Mesmo diante da xusticia, obras con torta malicia facéndote a inocente. De momento vou facer un escarmento exemplar e competente para exemplo de toda a xente. Antes de mandarte para a cadea, pagarás as atrocidades que cometiches. Vouche mandar xunto do alcalde para que te dé unhas leccións de cidadanía. A ver se sacamos algún proveito de ti. Un momentito, se yo podo explicar todo, eh? Se... Alcalde dono da alcaldía. E se quero, déixote sen cidadanía e ademais expúlsote da cidade. Sí, señor alcalde. Se me peta, mándote poñer fóra do meu termo municipal, concello ou axuntamento, como prefiras. Sí, señor alcalde. Imos ver. Ti estás no censo? Sí, señor alcalde, estoy censada como ben rústico. Ai, logo veo. Pagas o alcantarillado? Non, señor alcalde. E a recollida da porcallada? Non, señor alcalde. E a baixada de canalóns? Non, señor alcalde. Os dereitos de voladizos? Non, señor alcalde. A subida de fumes e a baixada de choivas? Non, señor alcalde. Non, señor alcalde, non, señor alcalde, que non nen nada. O que eres ti é unha indexable. É que eu non teño casa nen vivo pola cidade. Servidora vive no monte. O que eres ti é unha anarquista, unha separatista, unha vagabunda, unha espiña de mal viver, unha pericona, iso é o que eres. Señor recaudador, veña a cobrarlle os trabucos a esta espiña rebelde. Eu son o recaudador da recaudación. Encho a miña bolsa e o meu bolsón. Recaudo diñeiro contante cabal, sexa papel ou sexa metal. Quero que me pagues todos os trabucos. Comigo non valen nin mañas nin trucos. Eu non teño diñeiro. Non, eh? E non tes quen cho preste? Non. Non tes un eido, unha navalla, un dente de ouro, unha camisa ou unha entrada de fútbol. Non, non teño nada. Non é posible! Teño que cobrarche todos os trabucos, recargos e ademais dos impostos. Pero non tes nada de nada, cabía o ben. O único que teño é o amarelo das miñas flores. Agora non dispoño de ningunha. Teño que esperar a que chegue a primavera. Que pecado! Que heresía meirande! O amarelo das flores non vale nada. Teño que chamar polo crego para que conxure esta herexe. Chamade ao crego! Señor crego! Señor crego! Mal, no lume infernal baixo a pouta de Belial. Espello de concupiscencia, tulla de incontinencia, celeiro do pecado que vas contra o mandado, sementando a guerra pola extensión da terra. Ven a cen polo camiño do ben, amén. Di amén. Amén. Máis forte, máis forte. Amén, amén, amén. miñas cuncas ao Blusa, ao Carrazuga, á Aroñeira, a onde me pete. A moitos lugares vas? É que teño moita sede. O que che pasa a ti é que eres un bébedo. Un bébedo? Mide as túas palabras, que son unha autoridade. Que máis quixeras ti? Se me deixa fuxir, douche un bocoio de viño. E onde o tes? Agora non o teño, daría hoxe que me deixara fuxir. Olla que eres lista, andando para a cadea. Perdoe, señor. Eu son o carceleiro da cadea principal, o que custodia ao rateiro, ao ladrón e ao criminal. Por lambona, e boa peza, espiña tola ruín. Tes 100 anos de cadea, ben gardadiña por min. Eu non entendo nada, eu non me metín con ninguén, a ninguén lle faltei. Non hai xusticia! Non chorabas cando cometiches a folla de Carballo. Asesina! Estarás nesta cadea deica que se che pudran os ósos. Botarás 100 anos e un día nesta cadea. Que xusticia máis grande! Eu non lle cometín a folla do Carballo nen a ninguén. Son de natural pacífico! E aínda tes que decir, desvergoñada, anarquista, dexenerada, separatista, intentabas esborallar a cultura e civilización. Mentiches ao xuez.